Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de venres día 30 do mes de xaneiro na radio e na televisión municipal de Cerceda, e se tamén queren por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Antes de comenzar o informativo, xa temos reparado o repetidor de Villanueva que fallou na xornada de Antonte. Os técnicos conseguiron reparar e de novo xa podemos chegar a moitos veciños que así nos lo solicitaron. Pois no informativo de hoxe imos a falarlles do pleno que tivo lugar onte, prácticamente 3 horas de pleno que imos a resumir e que poden seguir o remate deste informativo. Falaremos tamén dese partido de baloncesto que están invitados rapazada de Cerceda. Falaremos do antroido veciñal e do antroido que organiza o Concello, do DNI que se pode renovar en Cerceda. Para a semana que ven hai contacontos e teatros, saberemos cando e donde. Recordamos que está aberto o plazo para as probas de obtención da ESO para maiores de 18 anos. Falaremos do programa Promoción da Saúde. Tamén falaremos dos deportes, dos partidos da fin de semana, algún resultado de algún encontro xa disputado na xornada de onte. Saberemos o calendario dos partidos da fin de semana. En canto tempo, como poden comprobar, seguimos con alertas, con avisos por fortes ventos, por chuvias que van a continuar ao longo da fin de semana. Na xornada de onte tivo lugar un pleno ordinario no Salón de Plenos da Casa do Concello a partir das 9:10 da noite, prácticamente 3 horas de pleno que hubo onte e que poderán seguir si queren o remate deste informativo. Tamén poden seguilo na nosa canle de YouTube TV Cerceda, ali xa está exposto. Este pleno que tivo lugar onte era un pleno ordinario na que estiveron todos os concelleiros a excepción de David Lamas do Partido Popular. En cantos puntos no orden do día se aprobaron prácticamente todos por unanimidade. O primeiro punto, que en este caso era relativo á modificación das tasas das actividades deportivas e culturais, aprobouse por unanimidade. Non foi así o segundo punto, que era a delegación á Xunta de Goberno precisamente da atribución desos precios públicos e poder modificalos. Votaron en contra BNG e Partido Popular. O terceiro punto, a nombrar unha nova comisión do deslinde con Carral, aprobouse por unanimidade. E foron debatidos estes puntos, algún deles pois con certa máis intensidade, como foi a disolución definitiva da Radio e Televisión de Cerceda, aínda que logo foi aprobado por unanimidade. O Plan de Obras e Servicio 2026, que en este caso tamén se levou adiante, se aprobou por unanimidade, onde se adican prácticamente todos os cartos a gasto corrente. Aprobáronse as actas anteriores da acción de decretos da alcaldía e no apartado de moción hubo unha moción presentada polo BNG sobre a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. En este caso, a reforma aprobada permite que os concellos autoricen intervencións en bens protegidos, sabendo que unha gran parte dos concellos non dispón de arquitectos especiales de patrimonio en equipos técnicos suficientes. Así alegaba nesta moción o BNG, moción que foi aprobada cos votos a favor do Partido Socialista, do BNG e dúas, en este caso, foron dúas rechazos por parte do Partido Popular, 2 votos negativos. En canto ás preguntas, rogos e preguntas, neste apartado, o Partido Popular fixo 4 rogos e 14 preguntas. Nos rogos falou sobre a modificación e reducción nas tasas para o vehículo eléctrico e tamén de cargadores eléctricos tanto na Silva como en Cerceda, solicitándos. Falaron tamén da solicitude dunha plataforma digital municipal para axuda aos comerciantes. En canto viveiro de empresas tamén, como rogo, solicitaron un servicio de axuda para os emprendedores e tamén unhas axudas para os baixos comerciais vacíos. En canto ás preguntas do Partido Popular, preguntaron sobre as medidas preventivas para incendios, sobre a mellora estética no casco urbano, preguntaron tamén sobre a Xunta do Goberno, precisaban información sobre as mismas, e tamén de facturas con reparos que hubo ao longo do ano pasado, e tamén preguntaron sobre unha mellora na pista en Xesteda, así como preguntaron sobre
a escola infantil, os permisos para poder poñer imaxes e fotos nas redes sociais. Falaron tamén de cor diferente nas paredes exteriores da guardería, sobre hidróxeno verde, sobre as taxas de vado permanente que veían entre eles que había desigualdades. Falaron tamén dos concursos como de tapas, que retorno tiña para os comerciantes. Preguntaron sobre medidas económicas, sobre risco de exclusión social, familias con nenos vulnerables e incluso tamén sobre o tempo medio para solicitar axuda no fogar ou axudas á dependencia. Estas foron preguntas que foron contestadas e algunhas debatidas no pleno de onte. Pola súa parte, o BNG presentou dúas preguntas, unha sobre a central hidráulica reversible, as súas afeccións, e a outra sobre unha tala feita no lago das Encrobas, nos seus arredores, que tamén foron respondidas polo alcalde de Cerceda. Así pechábase, insistimos, un pleno que tivo prácticamente 3 horas de duración e que, se queren, poden seguilo o remate deste informativo. Cambiamos de tema. O venres día 20 do próximo mes de febreiro, o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e que están xogando por recuperar a voltar á Liga ACB. Equipos como Estudiantes, un histórico do baloncesto español, será o rival do Básquet Coruña, que vai liderando a clasificación. O encontro o partido será ás 9 menos cuarto no Coliseum da Coruña ese venres 20 de febreiro. As plazas son limitadas, é gratuito, pero deben inscribirse. Poden facelo nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello ou nas redes sociais do Concello. Se teñen algunha dúbida, poden chamar por teléfono o 981 68 50 01. En canto ao Antroido, pois decirlle que o Concello de Cerceda organiza unha festa de Antroido infantil e xuvenil o martes día 17 de febreiro, martes de Carnaval, unha festa infantil e xuvenil no pabellón municipal. A partir das 4 da tarde e ata as 8, como é habitual, haberá todo tipo de hinchables, atraccións para os presentes e tamén chocolatada para todos. Por outra parte, tamén a Asociación Cultural Lucerna organiza o Antroido Veciñal de Cerceda, que vai a ser a saída do Choqueiro o sábado 14 de febreiro e finalmente a festa será o sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde no campo da feira de Cerceda. A temática será Cerceda Fashion Week by Zaraeosa. Contan coa colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén co propio Concello de Cerceda. Mais temas, se vostede quere renovar o DNI que ten aínda praza, pode facelo aquí en Cerceda. Está aberto plazo para renovar o DNI, que vai a ser o luns 9 de febreiro. O luns 9 de febreiro será cando veña un equipo da Policía Nacional para facer ese trámite da renovación o DNI. Hai que pedir cita previa nas dependencias da Policía Local na planta baixa da Casa do Concello. Ali daránlle unha hora para ese día, para o próximo luns 9 de febreiro, se pode renovar o DNI en Cerceda. E se queren saber cando volverán a estar, a próxima visita para renovar o DNI será o 14 de abril. Continuamos agora falándolles de contacontos e de teatro, porque para a próxima semana, para que fagan as súas previsións, o Concello de Cerceda organiza un contacontos e 2 obras de teatro. A próxima fin de semana, o 6, 7 e 8 de febreiro, o Concello, a través da Concellaría de Cultura, organiza un contacontos para o venres día 6. Venres día 6, contacontos que xa fora programado para o pasado venres, pero se suspendeu por as inclemencias do tempo. A viaxe de Nano con Raquel Queizás será ás 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda o próximo venres, día, como xa dixemos, 6 de xaneiro, e que será para os máis pequenos da casa. O día seguinte, o sábado día 7, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 8 da tarde, teatro para adultos. A compañía de teatro Código Azul representa Tolóptica. Tolóptica presenta unha obra na que se preguntan se hai algo máis importante que a familia, os amigos ou o amor. Eles din que sí, que é o traballo. Con este leitmotiv, Tolóptica explota a percepción contemporánea do traballo como elemento central na sociedade e como pode chegar a deformar o noso concepto de identidade e de realidade. Logo, o domingo, o día seguinte,
día 8, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda hai teatro familiar. Palabras perdidas, de Inventi Teatro. Palabras perdidas é un espectáculo de teatro versátil que se adapta a un espacio interior ou exterior, unha proposta que anima a falar galego de un xeito divertido e dinámico. Todo elo de xeito gratuito para a próxima fin de semana, 6, 7 e 8 de febreiro. Recordamosles tamén que as probas para a obtención da ESO teñen aberto o plazo a ESO para maiores de 18 anos. A Consellería de Educación vende convocar as probas para a obtención de título de graduado en ESO para maiores de 18 anos para as convocatorias de marzo e de xuña. O plazo está aberto para a convocatoria de marzo. O plazo está aberto ata o 6 de febreiro. Ata finais da semana que ven hai de plazo para pedir plaza, para poder solicitar ir aos exámenes do 27 de marzo para a obtención da ESO. E se queren ir no mes de xuño, o 5 de xuño, o plazo abre do 7 ao 17 de abril. Poden presentar a solicitude, en este caso, presentalas no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son o que máis preto quedan de aquí. Poden obter tamén máis información no teléfono do Concello 981 68 50 01, neste caso que lle pasen ca Oficina de Promoción de Emprego de Cerceda que dirixe Belén Viqueira. E tamén se está levando a cabo o programa de promoción da saúde no que insistimos polo interesante que resulta. O Concello de Cerceda xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia organiza un programa de saúde. Abrangue actividade física, alimentación saudable e benestar emocional. Se está realizando xa os xoves polas mañáns ás 11 no viveiro de empresas de Cerceda. Hai actividades teórico-prácticas e se van a levar a cabo ata o mes de xuño, todos os xoves. Xa comenzou con alimentación saudable, sigue habendo dentro da alimentación saudable obradoiros de almorzos, etc. E agora incluso talleres de cociña e tamén van a comenzar o de benestar emocional e tamén o de actividade física. Se queren inscribirse, poden facelo, é gratuito. Poden chamar por teléfono o 881 98 15 53 ou poñerse en contacto co Concello de Cerceda cas oficinas de Servicios Sociais, no 981 68 60 68. Imos a repasar os partidos da fin de semana que temos xa para mañán e para pasado mañán, pero antes de nada, onte houbo un encontro de Copa. Xa se xogou na xornada de onte un encontro de Copa de fútbol femenino. Eran oitavos de final da Copa da Coruña e o Atlético Cercedense perdía pola mínima na casa por 1-2 contra o Carral. O tanto de Inés empataba o partido na segunda metade, pero ao final do mismo, nos últimos minutos, o Carral conseguía o tanto da victoria. Pero insistimos que o equipo do Carral está 2 categorías por enriba do Atlético Cercedense. Está na primeira categoría galega de fútbol femenino, así que o Atlético Cercedense plantoulle cara, tivo oportunidade de vencer, incluso ao final parecía que iban a chegar aos penaltis, pero foi o Carral que na parte final do encontro conseguía levarse a victoria e, polo tanto, pasar á seguinte eliminatoria. O gol de Inés e gran partido do equipo do Atlético Cercedense femenino. Eso foi na xornada de onte. En canto aos partidos para fin de semana, na primeira categoría Galicia de fútbol, o Queixas xoga en Bertamiráns. Bertamiráns-Queixas. O partido é o domingo ás 5 da tarde en Bertamiráns. Dura pedra de toque para o Queixas, xa que o Bertamiráns é o líder da categoría. Bertamirán-Queixas o domingo ás 5 da tarde en Bertamiráns. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense recibe na casa o Atlético Sobrado. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. Pola súa parte, o Rodís xoga en Pontecarreira. Pontecarreira-Rodís o domingo ás 5 da tarde, ali en Pontecarreira, e tamén xoga fora o San Martiño. Teixeiro-San Martiño, o partido é o domingo ás 4 da tarde en Teixeiro. Como decíamos en fútbol femenino, houbo onte partido, pero non descansa. O equipo femenino do Atlético Cercedense ten un difícil partido e importante esta fin de semana. O domingo ás 4 da tarde no Roxo, Atlético Cercedense
líder, empatado na cabeza do liderato co Xuventude de Crendes, que será o rival o domingo ás 4 da tarde no Roxo. Así que xa saben, interesante partido do equipo femenino na casa contra o segundo clasificado, empatado a puntos co Atlético Cercedense, que en este caso é líder por golaverás xeral. O partido no Roxo o domingo ás 4 da tarde. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan contra o líder tamén, Victoria B Atlético Cercedense. O partido é o sábado ás 8 da tarde mañán no campo da Grela número 1. Os cadetes descansan nesta xornada, siguen líderes destacados. Os infantís xogan na casa mañán sábado ás 10 da mañán contra o Bergantiños C. Os alevíns, o equipo A xoga o domingo, Atlético Cercedense Alevín A, Carral B, o domingo ás 11 menos 10 no Roxo. Por a súa parte, o B xoga en Ordes, Órdenes B, Atlético Cercedense B. O partido é mañán sábado ás 12 no campo de Vistalegre. Os benxamíns xogan na xornada de mañán sábado. O A, Atlético Cercedense Benxamín A, xoga na casa contra Santa Cruz B, mañán sábado ás 12 menos 20 no Roxo, mentras que o Atlético Cercedense B xoga fora da casa. Curtis Atlético Cercedense B xoga mañán sábado tamén a 1 da tarde no campo novo de Curtis. E os prebenxamíns xogan na casa mañán sábado, Atlético Cercedense Prebenxamín, Santa Cruz B, mañán sábado ás 12 menos 20 nas instalacións deportivas do Roxo. No fútbol de veteranos, o San Martiño, líder intratable, recibe na casa a Santa Margarita. San Martiño, Santa Margarita, o partido é o domingo ás 12:15 no campo de Pontepedra, en Cabaleiros. Mentras que o Cerceda, nesta mesma categoría, xoga en Eirís. Sporting Map Cerceda o domingo ás 12:30 en Eirís. E na segunda B de veteranos, o Rodís xoga fora da casa. Crendes Rodís. O partido é mañán sábado ás 4 da tarde no campo do Bizoño. Sorte a todos eles. Pois imos a falarlles de novo do tempo, que poucas novedades trae. Mañán sábado en Galicia continuaremos ca influencia de borrascas con réximen de ventos do suroeste que traerán unha nova fronte que chegará a todo o territorio pola tarde e noite de mañán, quedando un día mañán de pouca chuvia e ceu parcialmente nublado pola mañán, incluso con apertura de algún claro, pero a medida que transcurre a xornada entrará esa borrasca que traerá precipitacións pola tarde e noite de novo, donde o vento sopra de suroeste moderado con intervalos de fortes no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.